fixeron, por favor, é póñanse cómodos. Quen non lo ia dicir, que estamos aquí un ano máis, e xa van 3, unha edición máis. Perdoade un momento, porque eu xuraría que o meu compañeiro Martín estaba xusto detrás de min no momento de sair ao escenario. Martín, onde andas? Por aquí detrás. E que faz que non saes? Non ves que a xente está a esperar? A ver, Raquel, ti non ves que xa é o noso terceiro ano sendo a parella estrela do concurso? Sei. Probablemente sexa pola alta demanda de compañeiros que preferirían estar tocando durante unha hora inteira muñeira bella a fume de carozo, atemorizados por unha manda de cocodrilos si parasen de tocar antes que subir a este escenario. Pero sí, outro ano máis, día máis estamos aquí. Pois iso, que xa somos toda unha institución, como Ramón García e a súa característica capa na Porta do Sol. Se ti o dis. Mira, Pois... entón, se somos unha institución, como é que non saes para que te vexan? Pois porque hai que darlle emoción, muller, hai que controlar os tempos para coller o pico da audiencia. Amigo, xa sei eu por onde vas. Mira, ti non te estarás crendo a Pedroche do tradicional nestes momentos, non, Martín? Estás retrasando a saída para non ensinar o teu modeliño? A ver, efectivamente, aquí somos che rompedores, originais e diferentes. A Pedroche realmente inspírase en nós. Xa vexo, xa. Pois mira, non tardes moito, porque como empecen a soar as badaladas e non teamos comezo a isto, a presi vai ser a que nos lance os crocodilos. Así que, se che parece, preséntote e van saindo. Pois como digo que haberá que facelo. Doulle, sí? Estás listo? Veña, pois, queridos asistentes, un ano máis teño a honra de compartir escenario co mellor compañeiro que me podería tocar, pandereteiro de pro, gran bailador e mellor persoa que todos ustedes. Pero, bueno, que che parece? Dixen cando che dixen que somos os máis diferentes e originais de todos os concursos? Non, diso estou segura, estás guapísimo. Menuda reliquia levas en riba. Destes, a verdade que xa se fan moi poucos, eu diría que case ningún. De feito, este é antigo, non é unha reproducción. Diso estou ben segura, porque eu son de Ourense. Este ven de Verín. É unha zona na que tradicionalmente se facía este tipo de traxe. Iso sí, como a Pedroche sexa a que teña que replicar este traxe para as badaladas deste ano, vai a viada que traballeño ten. Bueno, grazas, Raquel, polos cumpridos, pero ti tampouco te quedas atrás. Pandereteira, cuncheira, budista, e todo isto ao xa unha idade adulta. Así que nunca é tarde para aprender cousas novas, porque nuns poucos anos convertícheste en toda unha experta. A parte de todo o anterior, unha grande comunicadora e tamén aínda a mellor persoa. Un forte aplauso para a miña compañera. Eu casi que diría que empezamos, non? Faremos dando as grazas. Empezamos dando as grazas a todos e a todas por acompañarnos, a todos vos, e sobre todo a todas as agrupacións que decidiron que outro ano máis querían competir de novo no noso concurso, porque aplumados estamos coa acollida que tivo este ano, non? Certo. Lembras tú que pasou? Bueno, abrimos o período de inscripción en media hora, pechamos 3 categorías. Foi unha tolemia, pero bendita tolemia, porque a verdade é que é maravilloso e sentímonos moi agradecidos de que queirades apostar por nós e estar aquí no día de hoxe, no que eu creo que o que faremos será unha grande festa do noso folclore. Así é, pero non te esquezas dos patrocinadores, que sen eles isto tampouco sería posible. Amigo, os dos cartiños! Eses sempre son benvidos. Aquí querémolos sempre. Así que, se lles parece, ímolos compartir con vostedes para que saiban que son boa xente e que ben merecen ese reconhecimento. Así que, sácome de lista para non esquecerme ningún, e dende aquí damos as grazas ao Centro de Saúde do Calrueiro, a Ratiña Golosa, a MCM Edificación e Infraestructuras, a Street Garden New Concept Bar, a Juguetos, Casa Estela, Noval Xestión Inmobiliaria, a Xega, Asesoría Xeral Galega, Maril Música, Eferro, Decotío, Videira, Xosé Tuñas Taller Artesán de Percusión, Obradoiro Seoane, Silvereira, Twins Fashion, Fiesta Colombina, Casa da Cultura de Villadoiro, Mesón de Noé, Rincón Escarlata, Cafetería Ventos, Alfredo Amigo Santas Marías, Marinas, Arquitecto Técnico e, por suposto, o Concello de Ames.
Maravilloso, pois arrancamos xa, non? Veña. Señoras e señores, sexan benvidos á terceira edición do concurso de canto e percusión tradicional da Asociación Cultural Retranqueiros de Ames. Aplauso por demostrar. A asociación fai 10 anos de historia. Así é. 10 anos de vida e os que lle quedarán. Quen lle ia dicir a aquel grupo de apaixoados a la polo 2015 da música e cultura galega que se xuntaron para homenaxeala a través do baile e a música tradicional, que íamos chegar aquí hoxe. Totalmente, e a mellor celebración de aniversario é precisamente estar con todos estes grupos aquí hoxe, espallando a nosa cultura e dándolle o valor que merecen a todos eles, que coidan o noso folclore e o fan aínda máis grande. Pois sí, así que imos entrar en faena e damos comezo á lectura de bases. ¡Quieto! Que este ano hai novidades. E iso? Pois mira, é que deben pensar que somos demasiado laretas, que iso das bases eche ben aburrido, ou que temos tantos grupos que non merece a pena malgastar un minuto e perder o tempo porque temos que escoitar antes de que se parlamente. Ou as tres xuntas tamén pode ser. Pode ser, pode ser. O caso é que este ano non hai que ler as bases. Se alguén ten algunha dúbida, tendes uns códigos QR por aí disponibles e xa mirades detenidamente. Pasamos a falar entón do xurado. Estes non nos van a perdoar que se ignoremos. Non. Eles terémonos, bueno, presentar, sobre todo a toda esta xente, porque eles van a ser os responsables das vaguas de emoción que se derramen ao longo da xornada cando saibamos os nomes dos gañadores. Eles xulgarán con man de ferro todas as actuacións, pero a verdade é que de primeiras, Martín, péseles cara de ripiños. Son eu ou Chisco está me chiscando un ollo? Martín, agardo que non teñen que xulgar o teu sentido do humor. Pero empezamos por Chisco Peico. Cantante, percusionista tradicional, bailador, coreógrafo, mestre da ETRA, de Escola Municipal de Vigo de Música Folk e Tradicional, e coordinador da sección de canto da Orquesta Folk de Galicia Son de Seu. Compartiu o escenario e proxectos con outros artistas, como Tan Xugueiras, desa seguro que lle soan alguén, Mercedes Peón, Kepa Junquera, Carlos Núñez ou Xosé Manuel Gudiño, entre outros, e ten sido un gran recuperador da tradición oral galega ao longo de toda a súa xeografía durante os últimos 30 anos. Pero non te preocupes, Chisco, que estás como a de 15 non pasa un ano por ti. E estás facendo a pelota para que Chagasalle con un disco do seu proxecto, que iso é verdade. Claro, que non se notou nada. Continuo porque isto vai se nos de mal. A seguinte componente do noso xurado é Alba Faro Barros, educadora e psicopedagoga, cursa estudos de canto tradicional na Escola de Música ETRA de Vigo e forma parte da Orquesta Folk Son de Seu. Compiladora e mestre de canto e percusión tradicional en diversas asociacións da provincia de Pontevedra e Ourense dende hai 2 décadas, ten colaborado nos últimos anos en proxectos musicais de artistas consagrados que todos coñecemos. Alba repite como xurado despois do ano pasado, así que non a debemos de tratar tan mal, non? Non, somos majísimos. Xa temos encargada a mariscada para cando rematen. E teñen que deliberar, claro. Pero, bueno, se che parece, pasamos agora ao último integrante do noso xurado, pero non por iso menos importante. El é Ismael Carcedo, un home vinculado ao mundo tradicional dende ben pequeno. Formou parte de grupos de música e baile tradicional como Filandón das Nogais, Sabrente, a verdade que se me revela o papel, Xacarandaina na Coruña ou Antaruxas e Sorteiros da Fonsagrada. Na actualidade imparte aulas pola zona da montaña lucense, Lugo e Ponferrada. Díquese, Ismael, ampliando territorios alén das nosas fronteiras. Agora sí, arrancamos e lembramos, e es que este ano volvemos ter premio a través do voto popular, como en Eurovisión, pero que non sempre gane un país do leste, así que está de ben atento, porque ao final desta xornada podedes votar a unha das agrupacións que hoxe entran en concurso para que leven un dos nosos premios, que sería o voto popular. Que maravilla. A verdade que polo menos poden decir que son os máis queridos. Bueno, pero se te parece, comenzamos, pois, coa categoría B. Xa damos comezo, de verdade. Non te deixen eu que éramos moi laretas. Agarden que xa era moi... bueno, diríamos espeso? Non, nós nunca somos espesos. Ainda que os domingos as verdades son contigo. Comenzamos, pois, coa categoría B, que abrangue a mozos e mozas dos 12 aos 16 anos. Onde xa lles adianto hai moito nivel. Pois sí, comezamos cos caramuxos da Asociación Cultural e Folclórica O Fiadeiro, que nos interpretarán Cantares de Anxeriz, Tordoia. Forte aplauso. Forte aplauso para eles, que son os primeiros.
Iso que eran os primeiros, que iso sempre impón máis, porque, olliño, o público tamén é de categoría. Bueno, imos co segundo, se lles parece, e damos paso agora a As Secas, da Asociación Cultural Punteirolo, que nos traen Cantares do Cañizo, da Agudiña, Ourense. Forte aplauso para eles. Axóuxeres da Asociación Cultural Mons Ernemet, que nos interpretarán a Xota e Muiñeira de Carballo, a Coruña.
Seguimos sen perder ritmo e imos agora co noso cuarto grupo. O grupo C da Escola da Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos, da Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos, que nos traen Muiñeira, Maneo e Paso Dobre de Lendo, da Garacha. Aplauso forte para eles.
Chegan Falangueira, da Asociación Cultural e Folclórica O Fiadeiro, que nos interpretarán Cantares de Seixedos, Barcia de Mera, O Covelo. Ay, cantar.
Seguimos agora coas laretas da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas, que nos traen cantares de San Martiño de Ozón, Muxía, San Martiño de Ozón. Un aplauso para ela. Chegan Hortas da María, da Escolas de Baile e Música Tradicional de Bugallido, que nos interpretarán Maneo, Xota e Muñeira de A Vila, da Igrexa. Hereda, A Coruña.
viñas e as nosas veciñas aí de Bugallido. Bueno, seguimos, pois, xa levamos a metade ou case da categoría, eu creo que o nivel non baixa, pero é verdade que os nervios están aí, entonces, sede benévolos, que isto é moi importante. Así que nada, continuamos agora e facémolo con Medianas 2 da Asociación Cultural Amadolar, que nos traen Cantares de Serbia e San Xoán de Lousame. Aplauso forte. Ay, la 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 la, ay, la la la
Chegan agora Mouchiña, da Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro, que nos interpretarán cantares de Seaia, Malpica de Bergantiños. E imos agora co grupo A Telleira,
do Centro Cultural La Pontevella, que nos traen canto, xota e muiñeira de Malpica de Bergantiños, de Vigo dos Toxos, Santiso de Vilanova e Lugar de Seaia. Aplauso grande.
de Música y Baile Tradicional, Baile Roda. La Asociación Cultural de Música y Baile Tradicional, Baile Roda. Y nos interpretarán Cantares de Liga, Salvaterra Ruña. Yeah.
ritmo non para e seguimos agora co grupo A da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, que nos traen Canto de Arrieiro de Solveira e Ruada de Meixe, Boborás, Ourense.
como a quen di, porque acabamos de atopar unha documentación perdida. Entonces, a familia ou papás de Inés Bustelo Eiras que se poñan en contacto connosco, temos a súa documentación, agardamos este todo aquí. Inés Bustelo Eiras. Vive na Estrada, igual vos axuda pola posible asociación a que pertenza. É unha rapaciña pequerrecha, nacida no 2017, o sea que, por favor, Inés, papás de Inés, abuelos de Inés, familia de Inés, vide recuperar isto, vale? E agora sí, continuamos co seguinte grupo. Chega o grupo D da Escola da Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos, que nos interpretarán Ronda, Jota, Muiñeira e Agarrado de Pigarzos, a lama. Un aplauso para ellos. Esta es la ronda, rondita.
teña carta xa que nos collían no escenario. Bueno, queda nada, dous grupiños e rematamos a categoría. Eu sigo buscando a Inés, os seus papás, os seus avós, alguén que coñeza a Inés, por Dios, agardemos que non marche de aquí sin a súa documentación, que despois é unha faena. Seguimos agora co penúltimo grupo. Elas son as pituquiñas da Asociación Cultural Santa Columba de Ribadelouro, que nos van a interpretar Canto, Muiñeira e Jota de Santa Comba, de Bande, Santa Comba. Viva Bande, viva Bande,
rematar a categoría B, chegan a Sareiña da Asociación Cultural Soateira, que nos deleitarán con Cantares de Esfolgoso, Cerdedo, Pontevedra. volta, bueno, unha categoría liquidada. E agora quero lles pedir un favor persoalmente. Como seguro que
moitos de vos sabedes, este auditorio pois non é o máis grande do mundo. O que temos aquí sí, pero non é o máis grande do mundo. E sodes moitísima xente a ver a todos estes pequenos e maiores. Agora vai a comezar a categoría mini, que ademais é a dos máis pequerrechos, e hai moitos papás, avós e familiares que non queren perder de ver os seus. Entonces, animámosvos a que entre categoría uns e outros poidamos ir rotando e creando aí un tráfico de xente para que ninguén quede sin ver os seus. Non fai falta que me deixedes o auditorio baleiro, pero bueno, que poidan as galiñas que entran polas que van saindo, xa pasamos, non? Animámosvos pois a tomar un cafeciño e a volver despois, por suposto, para a deliberación. Arrancamos esta momento. Bueno, pois, se che parece, deixasme que eu ademais, como sou mami, fai unha especial ilusión. Bueno, pois, un ano máis quixemos seguir apostando por cultivar o talento e o amor pola nosa música case dende o berce. Pois sí, así é, porque por iso estamos moi leros de dar a benvida neste escenario aos componentes dos grupos da nosa categoría mini, que están entre os 3 e os 5 anos. Entre os 3 e os 5 anos. Pero a ver, fagamos memoria. Si moitos nenos a día de hoxe aprenden a falar os 12 anos, e con 3 xa están cantando aquí nos teatros? Sí. Non xo creo. Veña, pois xa damos de bebida primeiro. Vale, se parece, deixamos que un sitio. Sí. Hai sitios, sin pisar a xente, pero sitio entendes, que deben asustar os da anterior categoría e marcharon a metade. A vida non é fácil, sendo presentador de concurso de tradicional. Agarramos un pouquiño, animamos a todo o mundo a que se senten, para que así os pequenos tamén estén concentrados. O xurado que tal vai por aí arriba? Todo ben? Xente majísima vos traemos, de lo bueno lo mejor, non vos queixedes. Mira, sigue entrando xente, sigue entrando xente. É que nos dixeron que había unha marabunta de xente ás portas que iba a tirar todo lá embaixo se non podían entrar. Entón, era ben que só acordar a obra ou do concello, que foi posible. Sigue entrando, sigue entrando. Mira, é un chico con ojo. É que aquí ven xente con mediano. Sí, porque o de Bugachico é que acordar máis, estamos cada vez máis. Son un poquinho, da Pontevedra tamén son de 3. Pero perdón, xa por longe, porque son xente que se me cotizan los sitios, señores, quedan por 2 aquí, 2 aquí. Por aí queda algún tamén, E se non, bueno, pois o corredor tamén é unha opción. Agardamos que non haxa un incendio, non sei que se debe ser ese sitio do hospital, mas todo demais. Vamos xa, arrancaremos. A presi deixa la arrancar. Sí? Venga, pois entón, estamos a reunir o primeiro grupo. Chegan as tipiretas da sección cultural polo local, que nos interpretarán co afarrado de Agrón, Ames. Sí que pedimos un pouquiño de silencio mentras vos sentades para que eles tamén se vayan preparando. Adiante, rapaciños! Un aplauso.
Que lles dixen, te los comes ou non te los comes? Con patatinas. Bueno, pois que non decaiga a historia, nos seguimos e imos agora... Non quero ser partidista, pero a verdade é que o nome deste grupo a min encántame. Porque chega a Pelusa de Jato da Asociación Folclórica Os Jatiños de Portonovo, co pasodoble de Liñares de Avión Baíste. Aplauso grande. Seguimos con Picariñas, da Asociación de Música e Baile Tradicional Baile Roda, que nos interpretarán con cantares de Limiñoa, Ponteceso. Forte aplauso.
cadeiras. Eu pensei que este era o grupo máis numeroso, pero creo que acabamos de poñer outras sillas. Imos alá. Seguimos co grupo número 4, en este caso é a Chaviña, das Escolas de Baile e Música Tradicional de Bugallido, que nos interpretan Vals de a Vila da Igrexa, de Cerceda, a Coruña. Forte aplauso para eles. Chegan pequerrechas da Selección Cultural e Folclórica Tarandairas, que nos interpretarán Jarrados de Toutón e Santa Margarita de Montemayor, Toutón, Mondaín, de Santa Margarita de Montemayor, La Dacha.
Continuamos agora co grupo A Barxela, do Centro Cultural A Pontevella, que nos traen Vals do lugar de Añobres, de Moraite, Muxía, na Coruña. Aplauso forte para eles. Rematamos xa esta categoría de pequepechos co grupo da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheiras, que nos interpretarán Canto e Pasodoble de Verdillo, Carrallo de Verdillo.
categoría de mañán. Sabemos que esta non leva nenos pequenos e adorables, pero as maiores somos igual de adorables que os pequenos, con máis sanos e máis canas, pero coa mesma ilusión. Que vos iba a dicir, Martín? Que fijaches nos rapaciños? Tes algún favorito xa? Sí, pero non pode decir. No, claro que vai decir cada hora. Non podemos influir con eso. Bueno, iba a decir presurado, pero presurado... Creo que está... Bueno, tuvo as súas necesidades, presurado. La vida está marcada. Falando de favoritos, imos aproveitar e lembrarvos que temos o premio do voto popular, que o decidides vos. E como imos a facer isto? Pois a través dos QRs que tedes nas paredes do grupo. Chegado un momento, o noso técnico informático favorito vai a habilitar a votación e cando entredes no QR ides a atopar un enlace. Polo momento ainda non está habilitado, imos agardar a que toquen todos os grupos. Isto como é de Eurovisión, para que non haxa favoritos? Nos avisaremos, cando se abran Efectivamente. nos avisaremos. Diremos, abrimos teléfonos. Efectivamente, estamos neste Mayor unir, haberá checkpoints. un PDF, dentro dese PDF un link, e xa despois E a votar como locos, a mandarlle o enlace á tía de Cuenca, á veciña do Quinto e a quen sexa, porque claro, entendo que cada un quererá votar os seus. Bueno, a cuestión é que eso, está dito, outra cousiña, este ano repetimos. este ano repetimos, porque alguén dos que estaba aquí viu o ano pasado? Hai algún repetidor? Bien, justamente. E que foi o mellor do ano pasado? Decide a verdade. O bingo! Bueno, pois este ano, como sabemos que tiñades moita ansia de bingo, porque xa non se estila ir aos bingos, non? Tú nunca fuches a un bingo? Non, é verdade, non podes. Eres menor de edad, non podes facer creación, pero eso é unha aposta. Pero aquí non apostamos, porque isto é todo fantasía del vivir, levamos uns premios maravillosos de folclore tradicional e pasamos un rato, iba a decir pola praza, pero non lo digo, un rato moi bo. Entonces, temos as nosas compañeiras vendendo por aí entre que entrades e Algúns salidas. xa teñen os seus cartóns, Efectivamente, cando quedarán acabe todo, algúns por vender, se a xente quere, podese lanzar as rapazas das camisetas verdes para comprar todo o que queirades. Gastai os cuartos que un eurillo ben merece a pena. Siguen a un euro, non nos subimos co IPC e estas cousas. no. Somos xente máis. Que yo digan a Ursula von der Leyen, que ela baixa os tipos de interés e nos mantemos un partido. Vale, máis cousas. Bueno, cambio de categoría, pero esta verdade é bastante tranquiliña. Doime na alma, agardo de verdade que aplaudades a xente desta categoría igual que fixestedes nas anteriores, porque teñen moito mérito. Ou non? Ves, aquí hai xente que coñece os que veñen agora. Non podo decir que son as miñas favoritas, pero que empatizo moito con elas, sí. Verdade, Martín? Claro, porque lembremos de que vai esta categoría. claro, nos acabamos de ver os máis pequenos, tiñan de 3 a 5 aniños, eran, bueno, para leválos no peto. Están maravillosos, maravillosos. E agora, bueno, pues teñen máis de 5 anos, podemos decir que teñen máis de 5 anos, porque é a quenda das máis maiores. 50, din por aí. Bueno, eu non me vou tener 50, pero digaos que me faz ver mal, No, pero bueno, a xente xa ten unha edad. Isto é como nos... Isto é como... Tú acordas dos xogos de mesa? Tú ahora só lle das a maquinita. Nos xogos de mesa había unha cousa que poña de 4 a más 99. Más 99, eu quero saber que ande máis de 99 se tens jugando xogos de mesa. Pois isto é así, adelante por os sueños que aún nos quedan. Entón, bueno, pois eso, agora veñen é a quenda desas mulleres e eses homes bravísimos, ademais, que decidiron lanzarse a música tradicional pois xa en idade adulta. Que demostran que para aprender e gozar do noso folclore, pois os anos son tan só un número. Así que... O xurado ainda non chegou. Que sabedes, a fisionomía do corpo é che complicada. E claro, bueno, que vos vou dicir eu que estou así vestida? Eu non vou ver un baño até que vayamos a comer, sabedes? A vida non é fácil. Como facían antes? Bueno, mellor non falamos disso, non? A mí dixeronme que lle faltaban cousas, que nos ahora poñemos cousas que antes non poñan. Non sei se será lenda urbana. Tu crees que as brazas son do século XXI? Bueno, mellor deixamos, verdad? Mellor deixamos, porque... Que che decir, Martín? Pola tarde? Quedaredes para a tarde? Sí, moi ben, se me gusta. Porque que mellor teñen que facer un domingo
xente, porque dice, xa que vou a Ames, non vou ir por un solo. Levos todos, que fajan bulto, e máis Rex non gana un gana outro. Hai que aumentar as posibilidades. Dicía a miña avoa que non poñían os ovos todos na mesma cesta. Pois entonces un poquito categoría A, un poquito categoría B, un poquito categoría miña. Incluso a ver a xente que actúe pola tarde. É que non podo empezar, porque falta o xurado, Presi. Presi, queres decir unhas palabras? Mira, si, valo decir, sabes que vas decir, pola tarde ou agora. Sí. É que este ano, como vos decía ao principio, facemos 10 anos, e é un momento especial. Entón eu quero convencer a Presi, que non lle gusta moito isto dos focos, de que diga unhas palabriñas, porque se nos meteu a todos neste lío, pois que menos que ela que nos diga tamén algo, claro. Se nos enliou aquí 10 anos despois de que estamos, bueno, 10 anos ela. Eu empecé hai 5, podo decir que todavía tengo menos edad. Só teño 5 anos de antigüidade, que non me pagan 2 trienios, só non é. E, por certo, chegou o seu nómina. A mí non, a ti. E o contrato? Tampouco. Bueno, polo menos mandarán os gallos un xamón ou algo. Sí, esperemos. Sería moi bonito, a verdade. Pero bueno. Este xurado non ven, temos que gastar un pouco máis. Bueno, pero... É que igual, bueno. Hai cola, incluso. Claro. Tú, claro, que tú non nos pese moito, pero de discotecas, o baño a cola ampliase bastante e non temos baño especial. Eu creo que foi porque estes pequeniños acabaron de actuar, desvestíronse, e agora hai cola no baño. Hai cola no baño. É que hai nervios, Ti non estarías nervioso? Eu hoxe estou en plan... Porque os que actúan son eles, pero dentro de 15 días se teño que actuar eu é que tremen máis perniñas. Hola! Hola, señores do xurado! Que tal, Un aplauso. Aplauso grande! Bravo! Guapo! Dios mío, que largo! Que estilazo camiñando, un pé detrás do outro, e así fiadiños van subir para arriba. Ollémonos guapísimos, Hombre, este ano non reparamos en gastos. Tiramos a casa pola ventana. Tamaño XXL. Viste esa nosa pandeireta? Non sei que na vai tocar. Despois podemos picar a Chisco. Chisco! Despois picamos e intentas tocar a pandeireta esta. Para un home grande como a ti, unha pandeireta grande como esta. Veña, Chisco dixo que sí. A ver despois como acabamos, se non me tiramen a cabeza. Pois veña, damos comezo á categoría senior. Dale, que esta. Dos máis As señoras que nos papan. Dos máis pequenos aos máis maiores. A ver, As primeiras son... as do venres ás 8 das escolas de baile e música tradicional de Bugallido, que nos interpretarán o canto, paso dobre e muineira de San Vicente de Oitabén, de Fornelos de Montes, Pontevedra. Forte aplauso.
máis de 5 anos. E xa está. Bueno, seguimos coa categoría, seguimos a recolocar as sillas, que xente boa colocando sillas con planos, Collémonos, bueno, os que mellor currículum tiñan. E imos agora co segundo grupo. Poden aplaudir as das sillas, venga. Cateira, imos agora co segundo grupo e deixo-vos cos ribeiráns do Perello, da Asociación Cultural Abaladeiras, que interpretan Canto, Xota e Muiñeira de Zas, A Coruña. Aplauso grande. Los 4 puntos de tierra
chegan as vellas da Asociación Cultural Punteirolo, que interpretarán cantares da Illa de Ons, Pontevedra.
banda de Xoubeiras, da Asociación Cultural Retrouso de Cela, que nos interpretarán Cantares do Canizo, o Canizo, a Guruña. Vamos, Joaquín, a disfrutarlo.
quenda as corviñas da Asociación Cultural A Baladeira, pero por circunstancias persoais de varias das súas integrantes non poden asistir hoxe, así que é momento agora de escoitar o grupo que da Escola da Asociación Folclórica Cantigas e Garimos, da Asociación Folclórica Cantigas e Garimos, que nos traen Xota, Muiñeira e Agarrado de Berdeogas Dumbría.
chegan as de Lora, da Asociación Cultural Agrocobe de Esteiro, que nos interpretarán cantar, jota, muñeira e valse de arcos, mazaricos.
Continuamos agora co grupo Arjadelos, da Asociación Cultural Soalleira, que nos trae Cantares de Sabaxáns, en Mondariz, Pontevedra. Aplauso grande para eles.
de Ferreñas Temperadas, da Asociación Cultural Monser Menés, que nos interpretarán o canto Maneo en Lumeira de Anxeriz, Cabaleiros, Tortoria, A Coruña.
corrida agora do grupo Nos daqui e Vos dali, da Asociación Cultural Carballo da Manteiga, que nos traen Rúa na Irabella de Zobra, Lalín. Aplauso grande.
Candaina, da Asociación Cultural Xacarandaina, que nos interpretarán cantar, jota, muñeira e danza de Benvibre, Valdeorra.
Chegan agora as rabuñadeiras da Asociación Folclórica Os Gatiños de Portologo. E tocaránnos serán en Moscoso, de San Paio de Moscoso, en Pazos de Bordel. Aplauso grande.
As seguintes en actuar serán o Son das Fadas, da Asociación Cultural Osorio Puchete, que nos interpretarán García de Mera, o Covelo. Xa vai quedando menos e quedan tan só 2 grupos para rematar a categoría e a sesión de mañán, pero desde aquí
Vou aproveitar mentras colocan as cadeiras e vou vos a pedir un forte aplauso, diredes vos, para quen nesta ocasión, bueno, pois, un dos nosos patrocinadores, Casa Estela, saudamos dende aquí, está retransmitindo, bueno, sabedes que vos estádelo vendo aquí, estades gozando en directo, directísimo do evento, pero hai xente que o pode ver na casa a través do streaming, que estamos, bueno, a través de internet podes ver tanto a sesión de mañán como a sesión de tarde, non hai excusa para non verlo. Bueno, pois dende Casa Estela decidiron que hoxe amenizan as comidas, que por certo ben sabedeiras, coa nosa retransmisión, están nos escoitando en Dalí, así que se vos parece pedimos unha cosa. Espallamos a cultura galega dentro dos nosos ámbitos, pero bueno, eles están espallando pois aínda máis, así que un pouquiño. E como vos decía, nada, estamos a rematar casi a categoría, quedan nos dous grupos e imos co penúltimo. En este caso son as viteiras do Centro Sociocultural de Vice, do Centro Sociocultural José Saramago de Santiago de Compostela, que nos traen maneo e muiñeira de Limiñoa, Ponteceso. Viva la madre.
Comezamos a categoría senior e, polo tanto, esta xornada de mañán coa Pándega das Teixugueiras da Asociación Veciñal de Novo Vigo, que interpretarán serán de Traspieras, Forneros de Monte, Santa María de Traspieras. Veña, guapa, que vai!
Por do seu lado, é verdade que lle demos moito traballiño, porque os grupos, ao igual que na primeira, na segunda edición, deste noso nivel, eles, están ser complicado, agarro non moito, pero complicado poder soltar que leva primeiro, porque non sei se saben, que se celebran os piñeros, que é preguntar nos flores, pero que os premios que dá a Asociación Cultural Retranqueiro de Ames son uns premiados. Claro que sí. 1000 euros, por favor. 1000 euros. Que xa van a pasar a tal cual. 1000 euros. Isto non é... Pois, bueno, a mí queda que son moitos cargos. Aburrido. 1000 euros. Bueno, que non queremos vamos a pagar. Que agora, é verdade que estamos en meses como vai ser la Asociación Cultural Liberal, que nos temos o eche de costa. Tamén un retorno de los aquí os bingo, é que vai unha tradición. A discusión. Tamén cousas novedosas que tamén traemos. Porque, a ver, vosotros sabes que iso outra cousa non, pero a cabeza traballanos, damos yo trebello, señora, que como nos explicaran el mobiliario, que non trago yo, a la pesereviña. Este ano traemos unha cousa nova. Porque a ver, un maquillo de silencio, que lo grito mucho y no es cosa mía. Gracias, mi mamá. Y mi punto participar. Como vos dicía, este ano temos outra novidade máis, porque nos cansamos de pensar e decidimos facer tradifusión, que non é que o difundamos na tele, que por certo lembrades que temos o streaming, os que estén ao fondo igual non vexan ben, poñan o streaming. Tú sabes que é tradifusión? Sí, pero non sei. Conto eu, a verdad? E despois aquí estamos todos, pero é que este ano decidimos que ademais do cante, que temos moito, dese movimento de panderetas, que temos tamén xente que as move de maravilla, imos a facer unha auténtica demostración do control do movimento do espazo, que xa che adianto non me estou falando do baile tradicional. Pois é que hoxe acompañan, creo que se están por aí atrás, agardo que me escoiten, os integrantes da escola Fearless Warrior, estos que me pagan en inglés de Cambridge. Fearless Warrior, que están sendo guerreros sin miedo nada, de Bertamiráns, que nos farán unha exhibición dun arte marcial ben completa como é o Jiu-Jitsu. Que non Jiu-Jitsu, o dos aires acondicionados non. Jiu-Jitsu. Bueno, Queres que vai mirar ese papel? Aí, atúmate aí. Ten cuidado que se vai andar unha torta, porque claro, no Jiu-Jitsu, eu entiendo que as artes marciales sempre son para te defender, pero, claro, tires cando te defendes. Se te sientes atacado, vas. Pero non vos preocupedes porque o do Jiu-Jitsu vai ir a ritmo de pandeireta, que isto é tradición. Lo non va mal, non nunca visto. Estás preparados? Queres flipar? Queres vos apuntar despois á transmisión e te deixar a pandeireta? Xa o veis. Hola! Como vai, Martín? Martín, príncipe. Ah! Perdón, claro, non me lembraba. É que Martín tamén vai tocar a pandeira. Aquí todo o mundo fai cousas no seu único, se me dá ben ela de tal. E teñen que colocar algo, presento e o xa irán entrando. Algún de vos fixo Jiu-Jitsu? Non, verdad. Eu fui un bravo a curso, 3 meses. Aprendí a dar máis patadas, tiña 8 anos. O da pandeireta tampouco que sabe, va a ser moito mellor, pero algo sí. Deixadme fichar, vou fichar o seu. Hola, hola. Temos a xente listísima, podemos ir colocando todo iso, por favor, adiante. É que, claro, non vayades a pensar que o Jiu-Jitsu fai que así, traen cousiñas. A ver se nos vai querer algún que está madeirero. Vamos a poñer algo como. Aí, pues, aí. O traxe tradicional de Jiu-Jitsu.
que a xente que ven a boca aberta ainda máis, que se deixa por nós. E o ano que ven, facemos un festival de que veña a participar. Fantástico. Temos que dar tanta música que maravillosa. Ai, non sei máis. ¡Ay, qué pequeños! ¡Qué me dan promesas! Es como la revuelta, ¿sabéis? La revuelta roncana, de cosas. O voto popular. Gracias a André. Aplauso para André, por favor. ¡Bravo, André! André, vai unha señal. Sí, yo que sí. Vale, atención, teléfonos preparados. Se abre el televoto euroescrianos en todo. Vaya a dar o premio la sesión de manera laboral popular. Incluyendo teléfono, internet, darles puntos para y además también siempre que se vota a la Andrés. Pues nada.
pareceu vos que os máis guerrilleros eran os pequenos. Aí había tela, verdad? Tamén vos digo, eu recomendaría, se non queres ir a jaque pola pechera, que poñan camisa frecuente, chao. Claro, porque son máis sanos. Temos máis tiempo, verdad? E ida, todo de todo, cando eles queiran, eu deixo. Maravillada. ¿Tenemos listo? Sí. Pues nada, aplauso grande y que volvamos a ir. Venga.
pasado cantábamos nosos números. Euros e un euro. ¡Ah, euros! Cantábamos nosos números. Non sei se que viron que eu me liaba demasiado. Que eu na miña barriga era el 22, dos patitos, el 22. Este ano decidiron a ver, que non chegan os niños arriba, non sabes todo. Outros días. Eu non me quero, dous e tres máis. Porque era o meu, Cinco sí, pero falta o o que billete. eu dicía, este ano decidiron que eu que de calada hogar. Bueno, e o vídeo é de gloria. Os numeriños que aquí se na pantalla, que por si acaso non saben que se va a tapar de noite cantando patas de fondo. Porque teñen medo de que me levan con vaca. Normalmente tengo que dar todo. Yo non vamos este ano hai unhas ilustracións chulísimas. Artesanía de Galicia, dice. Veña, que chegaron arriba os cartós. Vámonos a un lado. Comer domingo, comer domingo. A ver, Sarai, hai que fijar na vida del domingo. O último, Sarai. Ya non está, non se preocupa. A ver, visualizar de cartóns, vale? Teneos aí precios. Acordademos, son moitos números, mal será. E vai. Andrés, vamos allá. 76, 7, 6. 40, 40, 4, 0. 8, 8. É que a máquina non son eu, prometo polo. 82, 82 si facemos un mínima pausa. Por favor, de verdad, que es que luego nos echamos tramposillo. 27, 27. 27, 23. 23. Perdona, aquí sí me pone. 29. 29. 2, O 2. 81. 8, 8. 1, 36, 3, 6. 52. 52, 5, 2. 45. 45. 4, 5, 12, 1, 2. 15. 1, 5, La niña bonita. 51. O revés. 51. 5, 1, 46. 46, 4, 6. 42. 42. 4, 2, 3. 3,
3, 75. 75, 7, 5. 83. 8, 3, Columna. 64. 6, 4. 38. 38. 3, 8. 70. 70. 7, 0. 4. 4, 4, 18. 18. 1, 8. 65. 65, 6, 5. Tamén vos digo, aquí xogámoslo todo a bingo, A línea é 69. 69. 6, 89, 8, 9. 24. 24. 2, 4. Si cantad el bingo, cantáis no alto, Se sepa. 41. 41, 4, 1. 84. 84. 8, 4. 17. 17, 1, 7. Bingo. Hay línea, no, aquí vamos a bingo, todo o nada. La muerte o la vida. 62. 6, 2. 37, 3, 7. 35. 35. 3, 5. Veña, que se vai enchendo a pantalla. 44, 4, 4. Sigues a 1, 1. 13, 1, 3, 13. Revisa los medios. Vai non revisando os nosos. 10. 1, 0. 9, 9. 88. 88. 8, 8. 49. 49, 4, 9. 6. 6. 32. 32. 3, 2. Veña, que me echo uns moi cheos, Estás a punto. 22, 0. 57, 5, 7. 20, tendré que rápido. 61. 61, 6, 1. 72. 72, 6, 2. 72. 72. Perdón, está estudiando, Rafa, vale. Deixaimo que as matemáticas serven moito. 85, 8, 5. 54. 54, 5, 4. 50. 50, 5, 0. ¿Cuántos vos quedan? 25. 25, 2, 5.
74. 74. 74. Algunas son mira, la 63. 63. 63. 48. 48. 4, 8. Están necesitando chamadas que na cuarta fila de ser algo que puja electrónicamente. 87. 87. 87. 34. 34. 3, 4. Hai unha persona ali. No alquiler. 58. 58. 5, 8. Non queda nada, ¿eh? 19. 19. 1, 9. 26. 26. 2, 6. 47. 47. 4, 7. ¿Estás seguro de que no puedo saltar? 66. 66. 6, 6. 30. 30. 3, 0. 30. 33. ¡Bingo! Por favor, la persona que disponga del bolito premiado suma al escenario para que comprueben que está todo correcto. ¿Qué ha pasado? ¿Vender dos o un huevo? No. Hay que rapar. A ver, doña Flor, mucho levantar un segundo para comprobar, ¿eh? Pum, correcto. Sí, correcto. 79, correcto. 26, 26, correcto. 33, 77, correcto. 47, muy bien. 54, correcto. 61, 64, 76, 82, 85. Temos ganador, ganadora. Levades unha pandeireta do artesán Xosé Tuñas e un libro maravilloso, Señolle a xente, de Pablo Seoane. Pero o xurado ten que virar rápido. E xa o temos aí. Entón, creo que as parellas dos grupos xa están por aquí. Eu, miña filla, pouco chimozo. Entón, que vayan entrando as parellas representantes, vayan preparando as mans para o alzamiento do premio e pedimos tamén ao xurado e aos distintos entregadores de premios que vayan subindo ao escenario.
Desculpade que nos estaban chegando as informacións vía burofax e estábamos, pues nada, recollendo os últimos datos, sumando os últimos televotos, xa temos todo listo. Podemos lle dar ese aplauso que antes non nos sentiron axudados que deliberou o rapidísimo. Vou vos a deixar elexir. Veña. Que preferides que veamos antes? O voto do máis peque ou máis maior, que xa sabedes que nos encanta darlle voto, ou o voto popular? Voto popular? No, no, sí, no. Creo que gana un no, Veña, pois empezamos, como sempre, co voto o máis peque e o máis maior. Entonces, neste caso, xa sabedes eso, que o noso objetivo neste concurso é promocionar as dúas categorías que están nos extremos, dende os máis cativiños de todo ata os maiores. E por eso, pois, damoslle un premio xa simplemente polo seu carné de identidade, que está moi ben, tamén vos lo digo, porque xa levan algo. Entón, que che parece? Dis tú o do peque? Vale. O premio, o máis peque, que levará unha pandeireta maravillosa e unha mega piruleta de fiesta. Sei que todos queren esa piruleta. E pra Lara, da Asociación Cultural Rosalía de Castro de Cacheira. Hola, Lara. Vou acercar. Hola, Lara. Lara. Claro. Xa decía eu que Lara tiña un pouco de altura máis da que eu pensaba. Hola, Lara. Lánzame para que pase por de Lara. Claro, que me insultaba que Lara non fora xusto de iso. Hola, Lara. Cantos anos tes, Lara? 3. E cantache super ben. Verdad que sí? Che aplaudiré. Eu xa solo por ter eses 3 aniños e levalos tan ben, tan maravillosamente. Pedazo de piruleta. Que despois xa tú decides con quen compartes. E esta pandeireta para que sigas tocando moito, vale? Bueno, pois, aplauso grande para Lara. Patrocinadores, perdón, señores patrocinadores. Marín Música. Xa dixemos, xefa, o que pasa que cos aplausos non se escoita. Pero recalcamos, a pandeireta é de Maril e, obviamente, para que se vea no nome, a piruleta é de fiesta. Esta non sei que é. Entón, do máis peque Pasamos ao máis maior. a máis maior, que xa vos digo, volvo a repetir, ten moito mérito tanto con 3 aniños como cos, se os queren decir que os diga, anos
esta muller, podemos decir que é muller, subirse a un escenario. Así que, non sei se me fixeron a trampa ou non, pero, Chisco, entregas ti? Veña. Entrega Chisco Feijóo e o premio a máis maior de todas é para Lola, de As de Lola, de Agropobo. Hola, Lola. Hola, Lola. Por favor. Hola, Lola. Hola, Lola. Hola. Podo che preguntar cantos anos tes, dirías, non? 38. 35, non se notaba máis. 38. Pasa que eres moi traballadora e claro, un par de anos subiron, pero só un par. Pero non máis, Mira, levas unha piruleta, porque a min dixéronme, sempre se di, a frase é moi... Pero as vellas con B, dúas veces nenas. A piruleta tamén a vas... Hombre. O mellor. Chichazos. Mira, eso vai pensando en compartir, así que aplauso grande para Lola. E chega o momento do voto popular. Voto popular, perdamos teléfonos, contabilizamos televoto e o premio, antes de que vos poñades a aplaudir como a todos que vos vexo eu, que fazo de sempre. Quero vos ensinar, é maravilloso, non sei se vedes esas dúas ilustracións que temos aí, son dúas ilustracións, os gañadores verano ben de preto. É unha ilustración inspirada no traxe noso tradicional, pero a persoa que o leva é un jatiño, e diredes vos, a verdad? Non vos vou dicir, non sei quen gana, pero os jatiños de Porto Novo viñalles ben, se non digo polo onde se vende. Estas ilustracións fainas, dúas chicas xemelgas, de aí o seu nome, Twins Fashion, que teñen o seu taller en Milladoiro e que teñen o selo Artesanía de Galicia. Así que non vayades pensar nós que nos andamos con chiquitas. E agora sí, pido redobre para decir o nome do grupo gañador, o máis querido, polo menos na sesión de mañá. Veña, veña, redoble. E o gañador é... Mouchiñas, de Fiadeiro. Entrega Ismael Carcero, membro do xurado. Poñémolo xa co que pide o corpo, non? Os premios das categorías, veña, pois ímolo facer por riguroso orde da presentación dos grupos. Así que comezamos coa categoría B. Pois ben, comezamos co premio vestiario. Ai, agarda, teño que facelo, perdón, eu sei que quero decir comer, pero teño que facelo. Creo que poderes ver desde todos os puntos deste auditorio esas maravillosas 5 bonecas. Se algún de vos veu as outras edicións que tivemos, a primeira e a segunda, puido comprobar que os premios de vestiario tamén tiñan bonecas semellantes. E digo semellantes porque non iguais. As 15 bonecas que se teñen repartido nestes anos son deseños totalmente diferentes e únicos que saen da cabeciña dun dos nosos componentes, que é Pablo Pardo, que él... Que se escondeu, Pablo, non? Que él mismo coas súas manciñas e coa axuda de algúns componentes cose todas as pezas, idea os distintos traxes e eu creo que estamos representando os traxes de toda Galicia, de todas as distintas épocas, faenas, galas, todo. Aceptamos ideas para o ano que ven, pero por favor, pido un forte aplauso porque deberíamos facer negocio con esto, deberíamos vendelas e seguro que nos las quitaban das mans e nos dámoslas con todo o noso agarimo. Así que, Martín, por favor. Veña, comezamos. Pois unha desas bonecas... A que queira... Quen vai entregar? Mira, se che parece... Bueno, a presa impuxa, chisco. Chisco, xe vamos suar cada euro que vai cobrar. Oh, Martín, é como a ti. Mira, é
Acordaidevos do que traía ao principio vestido. É un Martín pequeniño, pero non o podes levar ti. La vida non é fácil. En veces la vida non é fácil. Bueno, o premio a vestiario na categoría B vai para 5 ferreñas da Asociación Musical de Música e Baile Tradicional Baile Real. Ai, Dios mío, que lle perdedes a etiqueta aí, van euros, na etiqueta, eso costa cuartos. E imos co terceiro premio, dotado dun trofeo. Entrega... Quen entrega, Martín? Alba Faro. Entrega a Alba, que está aí ela que está despistada. Entrega a Alba, membro do xurado, queixas a ela. Pasando aí. E o terceiro premio da categoría B é para Falangueiras da Asociación Cultural Folclórica O Fiareiro. Alba saca gafas de cerca. Ah, pues estaría ben. Pois despois que os cambien entre eles, vos cormos. A foto, a foto. Chega o momento do segundo premio, dotado de trofeo e dun premio metálico de 150 euros, patrocinado por Centro de Saúde Dental Rueiro. Entrega premio... O alcalde que traballa. Veña, Os Blas políticos non García. traballan nada. Alcalde, por favor. E o grupo gañador é... Medianas 2. E imos co primeiro premio desta categoría B, dotado de trofeo e de 300 euros. Entrega premio Ismael Carcedo, membro do xurado, e o premio vai para Caramuxo! Bueno, parabéns a todos os premiados, pero toca a categoría mini. Ai, a categoría mini, bueno, de amor. Comezamos, como sempre, polo accésito ou premio vestiario. Esta fermosísima boneca tradicional artesán será entregada por... Pois... Veña, Ismael quere apalpar boneca. Ismael, di a verdade, vasnos a pedir unha boneca. Eu o sei. Querela levar aí para a montaña de Lugo. E o grupo gañador é... Esa iba a se parecer a min, pero non se le irá. Pero levamos unha roupa semellante. O grupo gañador é... A Chaviña. De baile e música tradicional de Bugallido. Chega o terceiro premio, dotado de trofeo. Entrega Gustavo Nieto.
concelleiro de obras, se vistedes algunha fochanca, a él. Si no, Vais a encher de spam o correo electrónico. Podo xa, Presi? Xa tendes todo nas mans? Está todo listo? Ai, Dios mío. Un segundo. Que emoción, que emoción. Sí. Falta o trofeo. Tendes o trofeo listo? No, tenes nas mans. Está Gustavo, faltan lle mans a Gustavo para coller cousas. Estamos, non? Imos? E o gañador é Pipiretas, da Asociación Cultural Polo Local. Ben, pois pasamos ao segundo premio, patrocinado por Noval Xestión Inmobiliaria, dotado de trofeo 100 euros. Entrega premio Mónica Calviño, delegada da zona noroeste de Noval Xestión Inmobiliaria. Está lista, creo. E o grupo gañador é Pequerrechas, da Asociación Cultural e Folclórica Tarambaina. E chega o primeiro premio desta categoría mini. Neste caso, un premio que está dotado de trofeo e 200 euros, patrocinado por MGM Edificación e Infraestructuras, será entregado polo alcalde de Ames, señor Blas García, e o grupo gañador é Picariñas, da Asociación Pública Valle Tradicional Valle Uruguaya. Infórmame, xa sabedes que nós esta categoría hai que coidala, achuchala moito e darlle moito agarimo, porque son os que dentro duns anos pasarán a categoría A, a B, a C e a senior, quen sabe. Entonces, por suposto, o resto de participantes non ian a quedar sen premio, así que temos uns maravillosos detalliños tamén feitos de xeito artesanal que, xa se vos parece, entrega a presidenta da nosa Asociación Cultural de Tranqueiros, Que se Silvia crema. Martínez. Que mancilla, tío. Eu creo que podíamos poñer un posto na feira. As bonecas de Pablo, as manualidades de Silvia. A ti poñemos pasando agora tocando o pandeireta, listo? Xa estaría. Aplauso grande para todos ellos. Rematamos xa esta xornada de mañán cos premios da categoría senior. Correcto. E comezamos... Ups, non o viu ninguén. Comezamos polo Accesit ou Premio Bestiario. Entrega Gustavo Nieto, concelleiro de Obras. Cousa bonita. Están os de Cobres pedíndonos a patente desta maravillosa boneca que imita o seu traxe tradicional. Ai! Ai, Dios mío! Gustavo, colle masa de cemento, ponlle aí. Vaya. Sorte só foi o sombreiro e non a cabeza. Bueno, Gustavo está, non vamos a deixar que isto aguante moito máis nas súas mans, por se nos sigue desmontando a boneca. Así que, o premio
O mellor vestiario da categoría senior é para Arjadellos, da Asociación Cultural Soalleira. Pasamos ao terceiro premio desta categoría, dotado dun trofeo. Entrega o premio Xisco Fijó, membro do xurado, e o gañador é... As Viteiras do Centro Social Sociocultural de Vite. Do Centro Sociocultural de Salamanca. Pasamos agora ao segundo premio, dotado de trofeo e 100 euros en metálico, cortesía da Ratiña Golosa. Entrega premio Ismael Carcedo, membro do xurado. Ai, disculpe, alcalde, non lo vi, pero vuelvo por la tarde. E o premio é para Rexo Ubeiras, da Asociación Cultural de Tronso de Cela. E para rematar a xornada, temos o nome do grupo gañador deste primeiro premio da categoría senior, dotado de trofeo e de 200 euros. Entrega o premio Alba Faro, membro do xurado, e o gañador é... Os Ribeiráns do Perello, da Organización Cultural Amaralega. Grazas a todos por vir. Non me quero estender máis, que todos queremos ir comer. Así que, dou-vos un forte aplauso.